Despois de ter realizado 19 denuncias, que teña eu lembranza, que sexen as máis importantes, me encanta o volume, de poboación inmigrante afectada, xente que foi estafada, a 19ª foi unha mafia na que se falaban xa de 39 empresas do sector de metal, nomeadamente da comarca de Compostela. Había algún membro de CIT e Comisións Obreiras, estaba tamén membros da, supostamente, da Policía Nacional, funcionarios de Estranxería, da Seguridade Social e alguén no Consulado de España en Casablanca. A raíz disso, funha avisada desde a Policía da Coruña que ian vir por min, que me estaban investigando, e así foi. Viñeron a por min, estiven 48 horas nos calabozos, non había nada que me pudesen recoller. A posteriori apareceron 4 persoas que supostamente hoxes din papéis falsificados, que descoñecía tanto quen eran esas persoas como os papéis que presentaban. E a raíz iso foi envolvendo un proceso con moitísimas engádegas de cuestións que para nada eran propias do proceso, senón que a denuncia xorde da Policía Nacional e agora mesmo o que estamos a vivir, bueno, pois que 8 persoas inmigrantes que foran chamadas a declarar diante da Policía Nacional sin autorización judicial foron, agora mesmo son 8 persoas imputadas, é dicir, ninguna persoa inmigrante vai á policía voluntariamente, sino que esas 8 persoas agora que foron ali e que despois de relatan estas persoas que máis de 3 horas de entrevista na escuadra policial, agora mesmo estas persoas son imputadas e mañán imos ver un esperpento na cal queren enfrontar ao sindicato, a min, con 8 persoas inmigrantes, das cales algunhas sí que as coñecemos, sí que as coñezo porque son xente que incluso teño unha relación sindical, incluso afectiva, de ter tomado, pois, en algún momento algún café ou de ter participado en reunións do Foro Galego de Inmigración. Na actualidade, a Fiscalía, despois de que a Suiza, Ana López Suevos, vecha o proceso judicial, a fase de instrucción, a Fiscalía que estivera ausente, o ano pasado fai un recurso, reabre o proceso e agora mesmo que se me imputa é falsificación documental continuada que vai de 3 meses a 6 anos. Non? Sabemos informacións oficiosas que por parte do Corpo Nacional da Policía de Santiago de Compostela, do Grupo Operativo Estranxería, se require ao Poder Judicial que se me impute trama de inmigrantes que vai de 3 a 8 anos. É un delito xa maior, o que se me quere imputar. Si ben, Fiscalía non deu acollida a esa solicitude por parte do Corpo Nacional da Policía, Grupo Operativo Estranxería. Valoración que un fago miña, pero que tamén escoitei a xente que xa leva moito máis tempo traballando en cuestións de dereitos e liberdades, do conxunto da sociedade, pero tamén das persoas inmigrantes, isto é un aviso a navegantes. Sabemos o endurecemento que o señor Gallardón quere provocar en canto a modificación do Código Penal e penalizar a solidaridade, como xa tentou o señor Aznar. Aznar tamén falaba de poñer na picota que la xente que fose solidaria. Isto é un aviso a navegantes. Isto non só é algo que reflicte unha realidade persoal, sino pois toda a represión que tamén o sindicato percibimos, nomeadamente os 3 compañeros que ao final foron absoltos, pero de todos os xeitos un aviso tamén a navegantes, e despois toda a represión que estamos a vivir, con montaxes policiais que un tras outro van levando a compañeras, compañeros, diante da Audiencia Nacional, ou o tema das exageración das condenas que solicita a Fiscalía diante dunha manifestación como pode ser a de Galicia Bilingüe, que son desorbitadas. Eu creo que hai que mirar a historia no seu conxunto e tamén mirala non só no plano nacional, sino no plano estatal. O tema de Alfón, que foi moi xoado na rede, de Alfón
o compañero este de Madrid, de Vallecas, que foi penalizado, ten que ver tamén, de alguna maneira, coa represión política, policial, sobre todo policial, e agora, pois, hoxe, na Voz de Galiza, pois, o Pepe Blanco sorpréndese que a policía estivo instruindo, estivo facendo investigación sen autorización judicial. Oh, benvido ao mundo, meu señor Pepe Blanco.